Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Roberto García, secretario xeral de Unións Agrarias, que facía un montón de tempo que non viñas por aquí e que levamos unhas semaniñas intentando encaixar e por fin estamos aquí. Moi boa noite, benvido, moitas gracias por estar aquí. Un placer, sinto haber cancelado algunha vez. Estou en débida, así que o que necesiten. Bueno, que nos axude a entender Galicia e a entender os problemas do agro e a ver se somos os millores, somos Galicia calidade, pero ainda temos problemas, non? Como define a situación do agro en xeral, o leite, a carne, a horta? O viño imos mellor, non? Mire, eu creo que a Galicia rural perdeu peso no número de ciudadanos que viven nela, deixamos de ter peso político, polo tanto, ao ser menos votantes, pois estamos menos nas prioridades que hai que facer. A dispersión, a cantidade de núcleos de población nos fai que as políticas sean moi costosas. Pero a realidade é que hai que pensala máis alá da agricultura e ganadería. A primeira función é producir alimentos de calidad, pero temos dúas funcións moi importantes para a sociedade galega que é imposible entender Galicia sin agricultores e gandeiros, porque somos os verdadeiros xestores do territorio. Donde non hai actividade agraria, donde non hai gandeiros, o territorio xestiona o lume. Se vostede colle a última vaga de lumes que houve este brao, os equipos contra incendios, a cantidade de cartos que temos que gastar todos os anos para apagar lumes, dan actuado cando chegan os cortalumes naturales donde hai terras agrarias, donde hai vacas que pastan, porque no resto ten tal tamaño a maleza que os equipos contra incendios só protexen casas e persoas, non dan xogados o papel. Por lo tanto, a loita contra o cambio climático, a loita contra a xestión do territorio que non queda abandonado e a produción de alimentos de calidad é imprescindible sin agricultores e sin gandeiros. E eu creo que deberamos dar un paso incluso máis alá. Temos unha presión de vivenda nas ciudades moi grandes e, sin embargo, convivimos con 500.000 casas abandonadas. As novas tecnoloxías, as redes, permiten que hoxe non só teña que vivir no medio rural o que ten vacas, que poda vivir e traballar a distancia moitas outras persoas. Por lo tanto, nos temos que plantear que probablemente é moito máis rentable rehabilitar viviendas, generar dinámicas de traballo no rural, que non sea só agricultor e gandeiro, e tendríamos unha Galicia mellor, e seguro que os ciudadanos que foran vivir ali o agradecerían porque a calidade de vida, desde logo, é moi superior. E hai que o turismo rural, as casas de turismo, a apicultura, que tamén é unha ganadería, pero menos máis fácil de manexar, non? Entendo. E hai outras moitas cousas como son os produtos das setas, o monte dá moito e o campo dá moito. E o que pasa que, digamos que a xente escapa porque non hai servicios, escapa as cidades, digamos, porque non hai servicios ou porque non hai modos de vida. Pero, sin embargo, o campo ten moitas posibilidades, o viño dá moitas posibilidades, o forestal dá moitas posibilidades e o agrario tamén. E a esas posibilidades e esa xente que está aí, que está vivindo e que ten rentas complementarias, e aínda que traballe despois noutra cousa, online, ou que teña calquera outra traballo, eso é fixar población, eso é país. E Galicia somos eso. Sin lugar a dúbidas, non é entendible a Galicia solo basado nas 7 ciudades. Claro. E eu digo máis, temos un potencial moi grande e parte delo estamos aproveitando. Galicia, despois da entrada na Unión Europea, sobre todo na ganadería, sufriu unha transformación brutal. Perdemos moitos activos de pequenas explotacións casi de autoconsumo, pero temos explotacións de referencia en Europa, non digo só en España. Cando entramos na Europea vamos a mirar cos ollos grandes a Holanda, a Francia, como eran as ganaderías, e hoxe veñen eles aí. Temos prácticamente, tiñamos cerca de 40.000 gandeiros, hoxe temos apenas 5.000, pero esos 5.000 producen casi o triple do que se producía naquel momento. E no tema de vacuno de carne pasa o mesmo, no tema do viño a transformación é brutal. Pero, ao final... E que a mellor calidade do mundo. Sin lugar a dudas. Porque en carne é a mellor calidade do mundo, o leite que é a mellor calidade e o viño a mellor calidade. A mel... Competimos en igualdade de condicións con calquera. É certo que ainda non soupemos poñerlle valor añadido a moitos dos nosos produtos.
somos os principales produtores de leite de España, pero apenas lle poñemos valor añadido, mandamos leite afora sin transformar, e a industria que temos, pois prácticamente mete o leite nun cartón, pero non mete valor añadido. O mesmo podemos dicir na carne, que seguimos levando o animal enteiro cando o consumidor está pedindo xa bandexas, choletón e tal. E sobre todo cando estamos competindo entre nós aquí, o Ternera Galega Suprema non ten que pelearse co corte barato, ten que pelearse en Serrano, en Gran Vía, en Cataluña, porque temos un volumen pequeno, pero de extraordinaria calidad. Por lo tanto, temos que situalo neses consumidores que teñen capacidade adquisitiva. Non todos podemos beber Vega Sicilia, pero o problema do noso Vega Sicilia nunca vai a ser o Don Simón en cartón. Por lo tanto, ten que haber nichos diferentes. Nós non temos grandes cantidades, pero sí temos grandes calidades, co cual o noso esforzo en colocalo nos sitios onde se pode pagar. E outro tema moi importante, ahora que estamos mezclando todo, un dos problemas graves que temos é que o noso produto de calidad non vai claramente identificado para que o consumidor, cando compra un tarro de mel, sepa se é mel de Galicia ou é mel que veu de China e que se mezclou aquí, porque se leva a etiqueta, leva moi pequeniña e ali enganchada. Por lo tanto, eu creo que neste momento que se está abrindo España e Europa é un continente netamente exportador. Por lo tanto, temos que abrir novos mercados, e cando un busca novos mercados ten que tamén abrirse a que outros produtos veñan. E o que temos que facer é que se producimos moito e de moi boa calidad, poder dicir ao consumidor: oye, usted cando vai a facer a cesta da compra non só mire precio, mire tamén calidad, empece a elixir e comparar, e ao mellor terminar colocando nunha posición moito máis cómoda o noso produto e a renta dos nosos produtores. E vostede dicía ao principio que é clave. O primeiro que temos que asumir como ciudadanos é que non pode haber ciudadanos de primeira e de segunda. Non podemos asumir, queixarnos de que non hai relevo xeneracional, que os titulares de explotación son maiores, pero ao mesmo tempo dicirlle ao chaval novo que se queda na explotación vai ter sanidade segunda, non vai ter pediatra, o colegio do neno vai ter que andar unha hora en coche porque o aloixou. É dicir, sabemos que é máis caro porque somos menos, pero sabemos que facemos un papel para a sociedade que vai máis alá desa produción, desa calidad que producimos, senón que xestionamos o territorio, que loitamos contra o medio ambiente. Iso podese pagar de dúas formas, ou esforzándonos en dar máis servicio para que esa xente aí, ou o outro modelo que é pagar jardineros forestales é moi caro e non se dá asumido. En eso consiste a ordenación do territorio, non? E en eso debera de consistir tamén os nosos impostos que pagamos, non? Para defender o país e o modo de vida do país e conservar esas calidades que temos, non? Hoxe había manifestacións dos apicultores, lógicamente, por medo, non porque non teñamos a calidade nós, que temos a mellor do mundo, senón incluso algunhas das meles ecolóxicas de alta montaña, etcétera, de Trevinca, de por aí, que xa está certificada como mel ecolóxica, e isto senón que o medo é que cando estamos no supermercado, se buscamos a mel con mel de Galicia certificada, eso ten a garantía, e se vamos a precio, igual consumimos azúcar. Mira, hai un cambio, ven sendo unha demanda que os apicultores lograron ganar, inda que vai a ter unha entrada en funcionamento máis tarde. A partir do mes de xulio, de forma para un determinado tipo de cantidad, pero a partir de diciembre o etiquetado dos frascos de mel donde figure o porcentaxe de mezcla que vende cada país vai a ser unha ferramenta para o consumidor moi importante. Hasta ahora era prácticamente imposible, inda que quixera ter un compromiso de seleccionar. Pero eu creo que ao final temos que vencer tamén determinados axiomas que non é fácil entender. Falaba vostede de ordenación do territorio, da ordenación de produtos. Mire, eu creo que ao final, cando falamos do monte, que son 2/3 partes do país, o que é importante é, primeiro, evitar monocultivos. Nadie quere ter solo eucaliptos. De feito, a lei define claramente que non se pode plantar eucaliptos en terras agrarias, que non se pode plantar eucaliptos na red natura, que non se pode plantar eucaliptos nas zonas de protección. Por lo tanto, non é un problema legal, xa está excluído o eucalipto en moitos sitios. Pero mire, ao final, o problema non o terminan tendo as especies.
Ao final, o problema ten a rentabilidade ou non. Un propietario forestal non lle podemos pedir que faga plantacións de algo que non é rentable ou dun tipo de pino que ten unha enfermedade que non é curable. Por que tanto como dicirlle que non faga nada? Que fai cando non planta algo que lle é rentable? Deixar abandonado. Cando se abandona, que pasa? Que gastamos moitos cartos en apagar lumes. Por lo tanto, deixemos de demonizar especies, deixemos de demonizar parques eólicos, é dicir, a enerxía verde, temos que lograr que se poda poñer parques eólicos en zonas onde hai sitio para todo. O que temos que lograr é que ese valor desa terra non é polas toxeiras que ten, é pola velocidade do aire que ten ali. E en vez de buscar solo indemnizar solares eólicos por aquel que lle tocou o muiño na súa finca, pensemos nun ben común social para o conxunto dos ciudadanos afectados. Necesitamos enerxía. Necesitamos enerxía. Os propietarios forestales onde van instalar están dispostos a facelo, fagámolo de xeito que genere os menos agravios posibles, pero é que revirta na comunidade onde está. Pero deixemos de declararlle guerras ao eucalipto, aos parques eólicos, ao Mercosur. É dicir, ao final, na política do non é moi difícil construir no medio rural, porque todo eso é nos imprescindible para dinamizar económicamente, porque os monocultivos de leite, o monocultivo de carne é malo tamén, e, por lo tanto, nesa diversificación, nesas rentas variables, é unha parte importante para que se incorpore xente viva da agricultura e da ganadería e do medio rural. Señor García, estas horas, nós estamos facendo a grabación desta entrevista cando son as 5:30 da tarde, e a estas horas o presidente da Xunta está reunido en Bruselas para defender os intereses, ou tratar de defender os intereses do agro e de Galicia. Principalmente polo acordo de Unión Europea e Mercosur, por que hai tanta información negativa e non se fala tanto de oportunidades ou de controles sobre os produtos que nos van a entrar? Eu sei que este tipo de entrevistas son amables e políticamente correctas, pero nesto vaime permitir unha licencia, despois ríñame, pero eu creo que estamos pagando unha situación de que todo este proceso se está dando en plenas campañas electorales nas comunidades autónomas, donde hai un partido, Vox, que colleu a bandeira de defender a política americana, incluso a dar aranceles americanos, a loita negar o cambio climático, e nesa batalla electoral no medio rural que colleu esa bandeira negacionista, forzou de algún xeito o seu competidor natural, que é o PP, de en moitos temas non entrar frontalmente a explicar, porque logo en Bruselas si defendeu o papel de Mercosur, si apoiaron a inmensa maioría dos dous partidos centrales, verdes, liberales, Partido Popular e Partido Socialista, apoiaron. No fondo, se un analiza sin sentimientos e sin demagoxia, con datos, é moi difícil opoñerse ao Mercosur desde Galicia, porque non é nada novo do que está pasando neste momento. Para coller dous exemplos moi concretos, Galicia importa todos os anos 3,5 millóns de toneladas de soja, de millo e de grao. É dicir, o 100% da alimentación de porcino e de granxas avícolas provén do Mercosur. O 60% da alimentación de ganado de leite e de carne provén do Mercosur. A alternativa a un abastecemento estable dun dos principales costes da ganadería, que é a alimentación, ven dali. A alternativa é quedar en maus dunha administración americana que neste momento non se sabe cada día cal vai ser o coste da alimentación, porque un día desperta con arancel do 15%, outro día do 50%, por lo tanto, na ganadería non vai pasar nada na importación de cereales e de millo e de soja que non viñera pasando no pasado. Pero que se vamos a outro dos sectores máis críticos co acordo, que é o de vacuno de carne, se lle acusa fundamentalmente que vai haber unha cantidad de carne que vai hundir os precios. Mire, está pactado 99.000 toneladas. 99.000 toneladas é 1,5% do consumo de carne europea. É dicir, é unha hamburguesa por persona. Eu estou disposto a comer a miña máis a de algún outro para que non haxa unha distorsión do mercado. Pero mire, 99.000 toneladas é a mitad do que entrou o ano pasado, que entraron 200.000. Entrando 200.000, o doble do que vai entrar
no acordo do Mercosur, temos os precios millores de vacuno da historia. O problema de vacuno non o temos para manter os precios actuales nos 90.000 toneladas que podan vir, que é unha cantidad pequena, porque, como digo, a nosa terneira suprema non vai competir con esas toneladas que podan vir de carne congelada. E máis, o problema que temos en ternera galega para manter precios non nos vai vir da carne que veña de Brasil ou Argentina, nos pode vir da capacidade económica do consumidor que ante o precio que está tendo uns solomillos de 40 euros na carnicería ou uns filetes de 20, ten que terminar recurrindo ao porcino ou ao polo, a proteína máis barata. Por lo tanto, nós temos que aspirar a seguir vendendo esa carne, como dixen antes, donde haxa capacidade económica de pagala. Por lo tanto, non se ve. Pero a maiores deso, e era un pouco do que falamos na última reunión que tuve co presidente, hai dúas cláusulas incluídas pola parte da Unión Europea, que houve moita polémica porque houve unhas declaracións do presidente de Uruguai dicindo que non aceptaba as cláusulas que poñía a Unión Europea. E ten razón, é que non llas poñemos ela, é dicir, é as cláusulas que poñemos se quere mandar para aquí produto. Claro. Ele ali, os seus consumidores pode producir como queira, darlle como queira. Ahora, o importador que queira traer carne de polo, de tal, vai a ter que entregalo aquí en Europa nas mesmas condicións higiénico-sanitarias para o consumo dos ciudadanos europeus, igual que as de aquí. E nesas dúas cláusulas establecese tres cousas que nunca houve nos tratados comerciales hasta ahora. Unha, se a distorsión é de máis dun 5% do precio, é dicir, se a carne que entra máis dun 5% máis barato do precio medio dos 3 últimos anos, ou entra máis volumen dunha atacada, porque claro, son 99.000 para todo o ano. Se as metemos todas no mesmo mes e no mesmo país, claro que distorsiona. Se as metemos de forma sucesiva no conxunto de Europa, non ten por que haber distorsión ningún tipo. Pero as cláusulas esta permitiría que se actuara nun prazo máximo de 3 meses. Non é dicir, facemos un estudio dentro dun ano e os que xa se levou por diante quedaron. Non, separaría a importación de xeito automática nese momento. Por lo tanto, o debate para un país como España, que é o principal país exportador de produtos agroalimentarios con unha balanza comercial positiva, vendemos máis fora do que importamos. E para a Unión Europea, que está neste momento cuestionada polas batallas estratégicas de aranceles como chantaje por China e por Estados Unidos, termina sendo un balón de oxígeno para moitos sectores. Sin ir máis lonxe po leite. Nós estábamos mandando a Europa, que ten excedentes, España é deficitaria, moitos produtos lácteos para China. China acabanos de poñer uns aranceles que facía imposible poder seguir mantendo. Que podía pasar? Que esos produtos que estaban indo a China non poder ir, viñeran de Europa a precios máis baratos para España, co cual nós, inda ser deficitarios, podríamos ter unha baixada de precios. Por lo tanto, esa apertura a novos mercados, sin lugar a dudas, hoxe, no que lle traslado o presidente a Bruselas, que a Comisión teña que destinar máis cartos e máis inspectores para garantizar a seguridade alimentaria dos seus ciudadanos. Claro. Pero a maiores unha cousa, ciudadanos europeos, se ustedes dudan da calidade dos produtos de Mercosur, que eu estou convencido que son aptos para o consumo e todo o que veñemos consumindo doble, estes anos nunca tivemos unha crisis alimentarias con produtos que veñan ali, teñen unha forma moi fácil, miren a contraetiqueta e consuman produtos españoles, europeos ou de o país que os queiran. É dicir, convirtámoslo nunha oportunidade. E os gallegos nun ainda máis grande. Aproveitemos a colectividade galega nostálgica do seu terruño para poderlles poñer a precios asequibles, sin aranceles arbitrarios, produtos de calidad dos nosos produtos que tendremos unha oportunidade para sectores como o do viño, para produtos como o do queixo, teremos unha oportunidade en Argentina, en Uruguai para colocar produtos. Por lo tanto, eu vexo como unha oportunidade que non quero dicir que vai a ser a solución de nada, pero vamos a ter ferramentas para que non haxa distorsións. E acaba de vostede mencionar un dos sectores, o porcino, e antes digo o sector porcino, me gustaría ir ao sector do jabalí. Pódeselle chamar sector do xabarín? Plaga. Claro. Entonces, canto nos costa aos galegos os accidentes de coches e os danos por nos cultivos? Mire, a valora é difícil de calcular porque no sector agrario, claro, ante o feito de que só che pagan unha parte do daño e a tardanza que paga, hai moitos casos que non se denuncian.
pero solo falando unha aproximación estamos falando de máis de 15 millóns de euros. Pero hai un problema que, primeiro, os daños nas fincas, hai agricultores e gandeiros que xa non plantan en determinadas zonas polo daño permanente. O segundo, estamos xa con un problema de seguridade vial, con encarecemento dos seguros dos coches dos ciudadanos, máis alado que teña o problema e a dificultad para poder demostrar se lle ten que exigir ao cotos suelen ser insolventes porque non teñen pasta, ou a administración. Pero terceiro, temos agora un problema que o xabalín é o principal vector de transmisión da peste porcina africana. España é o primeiro país produtor de porcino de Europa. Antes era Alemania. Na mala gestión que fixeron da peste porcina e do xabalín, cerraron cantidad de explotacións. Aquí de momento témolo encorsetado en Cataluña, pero o número de xabalís que temos, estou convencido que é moi superior á cifra que deu outro día a Consellería ao ollo alzado de 99.000, por unha razón moi sencilla. Se matan un volume moi importante cada ano, pero só hai un elemento de gestión que é a caza. E cazadores cada vez temos menos, con menos licencias e máis maiores. Hai zonas inteiras onde non hai equipos de cazadores para salir a caza ao xabalín. E a dinámica nos dice que cada ano matamos menos dos que nacen. Por lo tanto, temos un problema que, apelando ao instrumento voluntarista de cazadores, non damos xestionado a reducción. A caza pode ser un elemento para manter... Que axuda unha vez que reduciche de forma significativa... Pero non chega. Por lo tanto, temos que ir a elementos máis sofisticados. As xaulas grandes para onde non se pode cazar porque hai población, equipos de caza profesionales, é dicir, o agricultor que é cazador, ou o traballador que é cazador, por moito que digas que pode cazar todos os días do ano, el traballa. Por lo tanto, vai a seguir indo os días que pode. Por lo tanto, a caza nunca vai a reducir de forma significativa o problema. E teremos que acudir a equipos profesionales, incentivando a cazadores que cacen donde non hai equipos, ou incluso tirando, se planteaba outro día en Cataluña, tirar de equipos profesionales da propia UME, que por un tema de sanidade animal non se trata de exterminar nada, senón de ter un número de xabarís cos que demos convivido e que teñamos un presuposto que demos para. Necesita xestión. Totalmente. Se foi das mans e agora esa superpoblación non só xera accidentes de tráfico, con daños tamén nas persoas. Sí. Bueno, e daños nos cultivos. Pero aparte diso é un risco para a ganadería porcina. E Galicia, canto pesa o sector porcino en Galicia? Hombre, ten un peso moi importante, estamos falando de máis de 1000 granxas profesionales e cunha facturación permanentemente non en mercados europeos, pero no mercado español. Que calquer contagio, calquer detección cerraría inmediatamente a posibilidade de venta e se o levaría por diante. Xa digo que en Alemania se levou por diante e era o primeiro país productor. Estamos falando de un problema de país. Sí, de sanidade, económico, e que non se dá gestionado solo con voluntarismo. Por eso saliron, cando foi onte, con roda de prensa, para poñer isto en valor, cal ten que ser o papel da Xunta ou incluso superior, non sei se do Ministerio. Eu creo que estamos nun tema que afecta ao conxunto do país, ao conxunto de España, como é un tema que require un esforzo presupuestario e económico, o normal é que houbera unha cofinanciación para poñer equipos, é dicir, primeiro falar con datos reales. Isto hai que sacarlo do debate dos ecologistas de pobriño xabarín, non? E do animalista. E do lobo. É dicir, o lobo ten un planteamento distinto porque é máis xestionable. No lobo temos un número de exemplares. Pero no lobo que planteamos aí non é tanto a caza do lobo. Aí o que planteamos é que o lobo, ao actuar en manada, cando reincide de forma permanente sobre unha mesma zona, ou extraes o jefe da manada, ou senón reiteradamente volve á mesma explotación. E claro, un gandeiro non chega con que lle indemnice se lle pagas, non ten vacas para alimentar o lobo, ten vacas para producir. Entonces, tú pagarme unha vaca polo que vale quilo de carne, pero claro, esa vaca logo eu ter unha de reposto para volver a producir leite para que quede preñada, me arruinache a explotación. Entonces, o que decimos no lobo é dicir, mire, as comunidades que máis lobos temos non somos sospeitosos de querer acabar co lobo. Queremos convivir con el, pero queremos que el tamén conviva con nós.
Entón, que o ecologista a fin de semana me veña a decir a min como teño que facer, porque eu non estou pedindo que se organice batida e caza do lobo, non hai, o gandeiro non quere cazar lobos, quere simplemente que cando hai daños reiterados se poda extraer. Ora, o tema do xabarín é outra cousa, si temos 100.000 ejemplares e só temos voluntad política e económica de poder xestionar 25.000 por coste, pois temos que dedicar unha partida presupuestaria non a indemnizar, a sacar, a extraer, a eliminar. Non se nos encha a boca, porque é neste momento unha plaga. Aporta moi pouco económicamente, porque ni siquiera hai un aproveitamento desa carne, e si crea 3 tipos de daño. E cando agora xa pasamos ao eido da sanidade, aí xa estamos falando de palabras maiores, porque si salta é un problema. Por iso que non caben, por iso dicía, o ámbito nacional, porque non cabe que en Aragón faga unha cousa, en Andalucía a contraria, e Cataluña outra, porque eso nos termina. Cataluña ten o mesmo problema de superpoblación desto, que tamén está pedindo axudas ao Ministerio e, lóxicamente, a xestión. Se está convertindo nunha plaga e nun problema, seguridade viaria, cultivos... Pero eu envidio os catalanes nese sentido, probablemente ten a súa explicación, porque caéndolles ali 2 plagas como foi o da peste porcina africana e a dermatosis nodular, están botando a casa pola ventana cunha capacidade económica moi fuerte, probablemente... Pero tamén son os primeiros produtores, non? Sí, pero eu creo que aí están tendo unha solidaridade do Ministerio para saber que é da Unión Europea, para saber que isto ou se embotella ali, ou se non o problema que podemos ter se salta dali é grande. Por iso que é moi importante que neste tema que fixéramos unha inversión fuerte na comunidade autónoma ao ser tan dependente da ganadería en temas de bioseguridade. Casi todos os problemas que nos ven de H, lengua azul, dermatosis, peste porcina africana non, porque ven por xabarín, pero outra ven toda polo mosquito. Por lo tanto, todas as medidas extremadas de evitar que entre calquera na granxa de calquer forma, a desinfección de vehículos, non traer animales de Francia ou desos países onde está a enfermedade, ter arcos de desinfección, etcétera, etcétera, son das inversións que deberán ir nos planes de mellora, incentivar a que se fixera esa inversión, porque a larga é moito máis barato que as vacunas e, desde logo, aporta moito máis. Señor García, os temas son importantísimos. Quédanos un que o tempo vaisenos. Quédanos un que é a gripe aviar, non? E as galiñas encerradas. Estamos fora ou todavía seguimos co problema? Mire, o peor que se leva en política son as contradicións intérminis. Non pode ser que sigamos tendo inmovilizados todos os galiñeiros falando da gripe aviar e o Ministerio pida a Bruselas que quedemos exentos porque non temos ningún caso. En que quedamos? Ou unha cousa ou a outra. Pero, bueno, é dicir, aquí, ao ser un sitio de tránsito, pois é certo que casi todo o que pasou foi en aves salvaxes externas, nas granxas, pois, por suerte, non tivemos problemas, pero sí supuxo uns costes añadidos para todo o que era as granxas de posta en libertad. Ahora xa non había animales en xaulas, co cual eso supuxo un coste económico importante, senón que yo pregunten a aquel que lle gustan os huevos o incremento que... Bueno, temos as mellores cooperativas aquí, a nivel europeo, O sea, que as mellores granxas e as mellores cooperativas, en dimensión e en calidad. Sí, non é un número grande en número, pero sí en capacidade instalada de producción. Claro, e que eso, lóxicamente, hai que ter en conta que nos afecta sempre, porque o que lle afecta aos demais nos afecta a nós, non? Eu supoño que en coherencia co planteamento que fixeron na reunión de sanidade animal en Bruselas, que o normal era que nun plazo relativamente corto de tempo se liberara o tema da cautividade. Bueno, vansonos alá o tempo, xa nos pasamos un par de minutiños, pero ten a última intervención para decir o que vostede queira ou que eu non lle din preguntado por falta de tempo, señor García. Que lle gustaría decir, deixarlle para... Mire, ahora que xa vou maior e levo tempo nesto, me gustaría empezar os meses próximos a ir pedindo perdón e cambiando o discurso. Eu creo que algo que fixemos durante moito tempo mal as organizacións agrarias era que, para que nos fixeran caso, nos cederan presupuesto para resolver problemas, falábamos moi mal da situación na que estábamos. E de tanto falar mal do sector,
pois terminábamos creando a sensación nos propios fillos, na propia xente, dicir, como vou quedarme nun sector que non é rentable, que se vive moi. Eu creo que a agricultura e a ganadería doxe non ten nada que ver cada aí 20, 30 anos, ben xestionada, ten uns ingresos dignos, hoxe estamos dentro do sector lácteo con todos os altibaixos, que ao mesmo tempo non nos dou tempo a falar dos precios e das fábricas. Que estamos falando destos, pois estamos loitando nos xulgados con un cártel da leite de multas millonarias á industria por pactar precios. Pero hai un precio razonable no leite, hai un precio razonable na carne. Si non nos tropea o Golfo Pérsico ca subida do petróleo tal, tiñamos uns costes máis ou menos razonables. E, polo tanto, hoxe, na agricultura e na ganadería, se pode vivir con dignidade e se pode vivir con certa calidade de vida, e si temos que correxir o daño que fixo a crise económica de recortar cantidad de servicios públicos, sobre todo na educación e na sanidade, que temos que revolver. E, sobre todo, boto en falta que despois de centos de millóns que viñeron de Bruselas, de fondos europeos, non corrixíramos totalmente a brecha digital no medio rural. E cando falamos de servicios públicos, tamén falamos de servicios privados. Hoxe hai 70 concellos en Galicia que non teñen unha sola oficina bancaria. E que pensamos que con un simple caixeiro resolvemos o problema cando temos unha xente maior que vive ali que non vai a facer agora alfabetización digital. Por lo tanto, si acondicionamos o medio rural, o tipo de personas que viven, e axudamos a explicarlle a outra xente que no rural se pode vivir con calidad, pois empezaremos a facer unha Galicia máis equilibrada e sin dúas velocidades. Non podemos seguir impuxando xente das vilas porque nas cidades xa é moi caro vivir. E iso favorecería o relevo. Claro. Que as axudiñas un pouco que hai, que nos quedaron moitos temas de falar. Por eso temos que volver. Volveremos e agradecemos, señor García, que haya estado esta noite con nós en este programa de Falemos, axudándonos a entender un pouquiño máis e a poñer en valor moita da Galicia calidade que temos aquí. Un placer, hasta a seguinte vez que quedemos, que podamos quedar. Moi boa noite, moitísimas gracias. Bueno, gracias a vostede. Nos vamos a publicidade, damando os patrocinadores.